Despois dun paréntese dun ano debido á irrupción da pandemia, a Asociación de Atletismo e Deportes do Barbanza e o Concello da Pobra retoman a organización da Carreira Popular, que chega este ano á súa 12ª edición. A cita será este vindeiro domingo a partir das 11:15 da mañá, coa participación das categorías dende sub-8 a máster. As probas poderán ser disputadas tanto por atletas federados como por atletas non federados e estarán baixo control técnico do Comité de Suíces da Federación Galega de Atletismo. Poderán participar dende a categoría sub-8 a categoría máster. A salida modificouse, sale da Rúa Fernández Albor en Orilla Mar, cerca da Plaza Mayor, vai hacia o Molle Comercial, ven de volta e vai polo aparcamento Día de Rábago, vai polos xardíns hacia a Rúa Castelao, colla Calle Puente, Rúa Caboteira, Venecia, hasta Ponte San Antonio, e ven por Orilla Mar, por Areal, outra vez, completando dúas voltas, hasta 8.000 metros a categoría absoluta. A fórmula do protocolo COVID van a facer a salida de 10 en 10 escalonados, cada 20 segundos salen 10 personas. Ten a súa parte de encanto, porque moita xente, a non ser atletas, seguramente non van a percibir moi ben a maneira de correr ou de saber correr. Xa que en atletismo, por exemplo, en pista, cando se fan ir serios, pois colles o tempo por faise o a clasificación por tempos, isto vai ser o caso. Seguramente igual o primeiro clasificado vai ser uns dos últimos en chegar a meta, dependendo na serie que lle corresponda a salir, non? A día de hoxe hai xa máis de 600 inscritos. As persoas interesadas en anotarse aínda están a tempo de facelo, xa que o prazo rematará mañá xoves ás 2 da tarde. Poderán realizar as súas inscricións a través da páxina web www.msports.es.